Todos temos na mente algún equipo que por motivos económicos, por motivos sociais ou por unha combinación de ambos, tivo que acabar desaparecendo. Hoxe, vimos a falar dun deses equipos. Un equipo que en 5 anos conseguiu 2 ascensos, 2 descensos e finalmente acabar desaparecendo a entidade. Un equipo que chegou a ser o equipo máis importante da capital galega, da cidade de Santiago, por encima da S de Compostela. Hoxe, falamos do Cidade de Santiago. Dentro vídeo. E así é, amigos, benvidos a un novo vídeo para a canle de YouTube de A Bancada, unha canle na que espero que xa estés suscrito. Se non é así, non sei a que estás esperando, 2 ou 3 segundos para que lle des ao botón de suscribirse e actives as campaniñas de notificacións. Agora que xa estamos todos suscritos, vamos a comezar a falar deste Cidade de Santiago, que naceu como Club Atlético Fátima no ano 1978. Este club, que naceu, como digo, neste ano, no 1978, comezou a vestir as raias verdes e blancas e naceu, pois, co obxectivo de formar xogadores na cidade de Santiago de Compostela. Naceu como un club de categorías base. Que pasou? Que o club foi crecendo. O club foi facendo ben as cousas e pouco a pouco xogando nestas categorías inferiores foi pois subindo cada vez un pouco máis o seu nivel ata que finalmente chegan á División Regional Preferente no ano 2002. Aquí prodúcese algo moi interesante, que un club como era o Club Atlético Fátima na cidade de Santiago de Compostela estaba en ascenso e por outro lado o S de Compostela, un club que estaba xogando poucos anos atrás en primeira división contra Barcelona ou Madrid, estaba pois baixando pouquiño a pouco debido a que as deudas económicas que tiña detrás estaban lastrando demasiado. No ano 2004, a S de Compostela descende de categoría dende segunda división B ata división preferente. Ese ano, na tempada 2004, acadou un penúltimo posto na segunda división B, pero por motivos económicos o club descende administrativamente a esa división regional preferente. Isto supón algo moi importante para esta historia, porque na tempada seguinte, na 2004-2005, foi a primeira na que ambos equipos coincidiron na mesma categoría, nesa preferente galega. E claro, o Fátima aquí, pois, iluminaronse os ollos, veu a oportunidade de intentar dar o salto e convertirse no club máis importante da cidade de Santiago de Compostela. Por iso, no ano 2004, comeza a competir os seus partidos como local no Estadio de San Lázaro. E ademais, no ano 2005, convertese en Sociedade Anónima Deportiva. Con estes dous factores, e ademais, cun gran apoio empresarial que tiña detrás o Club Atlético Fátima, comeza un proceso de transformación no cal. O primeiro que se dá é que empeza a chamarse Cidade de Santiago. Cambia o nome da entidade, pasa de Club Atlético Fátima a Cidade de Santiago. E ademais, o equipo comeza, pois como dicía, ese proceso de transformación no que pasa de ser un club de categorías base a intentar converterse no club importante da cidade de Santiago de Compostela. Vendo que a SD iba cada vez máis para debaixo, eles intentaron pois poñerse por riba e subir. En certo modo, conseguirono, en certo modo conseguirono, porque o club comezou a competir a un nivel, en certo modo, maior a SD Compostela. Como dicía, nesa tempada 2004-2005 foi a primeira na que ambos equipos coinciden na mesma categoría. Pero foi na seguinte, na 2005-2006, onde o Club Atlético Fátima, que volveu a quedar segundo clasificado, quedou segundo clasificado nas súas tempadas que estivo ca SD en preferente, acada o ascenso á terceira división. Pero, non contentos con iso, na 2006-2007, con un adestrador que a moitos os vai a sonar, Luisito, consiguen o ascenso á segunda división B. E consiguen o ascenso contra o UD Almansa, nun partido histórico para a cidade de Santiago de Compostela, nun partido histórico que se viviu en San Lázaro. E o club pasa de estar xogando en preferente 2 anos atrás a comezar a competir na segunda división B no ano 2008-2009. Pero non todo iban a ser alegrías. E así é porque ao final un ascenso tan meteórico, un ascenso tan rápido, pode ter problemas. E isto foi o que pasou coa cidade de Santiago. Foi un club que chegou ata tan arriba por un impulso económico bastante grande das empresas que había en Santiago de Compostela, un club que de alguna forma
era un proxecto moi ambicioso, o proxecto de convertirse no club grande de Santiago de Compostela, pero que quizás non se fixaron de todo ben as cousas. E ao final, en segunda B, un club que deportivamente estaba preparado para competir nesa división, de feito conseguiron ese ano 13º posto, conseguiron a salvación deportivamente, non estaba preparado económicamente. O Cidade de Santiago acabou descendendo administrativamente ese ano a 3ª división por impagos. Como dicía, sucedéronse impagos a xogadores, impagos a traballadores do club que foron abandonando pouco a pouco o equipo, e ao final non lle quedou outra a Cidade de Santiago que acabar descendendo administrativamente a 3ª división. Pero iso non foi todo, porque nesa mesma tempada, na 2008-2009, a ese de Compostela regresou a 2ª División B. Conseguiron un ascenso dende 3ª División e na tempada seguinte, na 2009-2010, a ese de Compostela xa volvía a xogar na 2ª División B e o Cidade de Santiago, que estaba na 3ª División, seguía sin atopar apoios económicos e despois de 2 incomparecencias a partidos da categoría, nesa 2ª incomparecencia que foi contra o Coruxo, a Real Federación Española de Fútbol decidiu descendelo administrativamente de novo a División Regional Preferente, algo que foi mortal para o club e que supuxo finalmente a desaparición total da entidade. Esta a min pareceme unha historia moi pero que moi curiosa do fútbol santiagués, unha historia moi curiosa da Cidade de Santiago de Compostela, porque eu que sei, chavales da miña idade que mellor lles pillase todo isto de cando eran pequenos, non saben que ese de Compostela non sempre foi o club máis importante da capital galega. Outro equipo estivo por riba, sí, de forma fugaz, é verdade. Foron solo 2 anos nos que estivo unha categoría por riba, o Cidade de Santiago, pero chegou a estalo. E o certo é que ese proxecto tan ambicioso que aspiraba a ser un dos clubes máis importantes de Galicia, pois acabou fracasando por culpa desa inflada de cartos que recibiu o Cidade de Santiago e que de alguna forma apresuraron ese proxecto que o mellor tiñese que haber feito de unha forma máis lenta. Pero bueno, de todas formas, isto, estas informaciones a caínas agora mirando por internet, estou seguro de que hai cousas que non sei, como digo, pillou-me bastante de pequeno. Se alguén quere aportar algo nos comentarios, se quere sumar información, eu dende logo estou encantado. Todo o que sexa coñecer máis do noso fútbol galego é para min algo excepcional, é algo fantástico. Así que, por favor, se alguén sabe algo, deixadmo nos comentarios. Calquera historia de outros clubes galegos que teña que coñecer, tamén, deixadme nos comentarios e eu dende logo investigarei sobre eles. E agora diredes vos, e que pasou, non? Que pasou con Cidade de Santiago? Porque desaparece, pero refundouse despois. Pois sí, refundouse Cidade de Santiago, refundouse no ano 2010-2011 para dar paso de novo ao Club Atlético Fátima, un club que naceu pois da mesma forma que nacera ese extinto Club Atlético Fátima no 1978, un club pois para ser categorías base, para formar xogadores na Cidade de Santiago de Compostela, e a esas están hoxendía xogando na 2ª División Autonómica. Pois isto foi todo, espero que vos gostase o vídeo, sobre todo que vos ensinase unha historia que o mellor non todos sabíades ou non todos recordábades, que vos resultase interesante. Iso é o propósito deste vídeo, o propósito desta canle, traervos curiosidades e historias do fútbol galego aos vosos fogares, ás vosas casas. E nada, se vos gostou o vídeo, por favor, deixade un like ao vídeo, suscribidevos ao canle, activade a campaniña, activade as notificacións de a bancada, porque ao final van chegar cousas moi interesantes este verán, e eu penso que é importante que todos estedes suscritos para non perdervos ningún só vídeo. Falouvos, Raúl Iñares da bancada. Ata outra, chao.